di cantare, perché ne sono fiero, sono un italiano vero. Aquí en Roma topámonos con dúas Paulas e tamén son de Esteiro. Contádenos, rapaces, que facedes aquí en Roma? Pois estamos aquí polos nosos estudos. A que estudiades? Pois, historia da arte. E na cidade hai moitos monumentos. Por eso viñemos ata aquí. Moi ben. Contádenos, como se celebran aquí as festas e en que se diferenzan das galegas? Pois, unha cousa moi curiosa é que en fin de ano cean lentellas. Así, terán máis cartos todo o ano. Pois sí que é curioso. Ademais, ás 12 da noite tiran os trastos vellos como símbolo para acabar co pasado e empezar un ano novo. Pois sí que é curioso tamén. E quen reparte aquí os xoguetes? Pois aquí tamén chega Papá Noel. E o día 5 tamén ve unha puxiña chamada Befana que voa polos tellados na súa escoba. Máxico. Pois entonces, que vos traen moitos regalos as dúas. E agora despedímonos con as fermosas imaxes desta cidade. Bon Natal! You better watch out, you better not cry, you better not pout, I'm telling you why. Santa Claus is coming to town. He's making a list and he's checking it twice. He's gonna find out who's naughty or nice. Santa Claus is coming to town. He sees you when you're sleeping, he knows when you're awake. He knows if you've been bad or good, so be good, for goodness sake. So you better watch out, you better not cry, you better not pout, I'm telling you why. Santa Claus is coming to town.